E continúa o aumento de casos de coronavirus no concello do Carballiño, que sube dende onte en 21 casos máis, o que fai un total de 106 positivos de COVID-19. O alcalde do Carballiño, Francisco Fúmega, informaba esta mañá de que os casos de coronavirus activos no municipio son 106, 21 máis que na xornada pasada. Este incremento está a supoñer que se endurezan as medidas restrictivas. O Carballiño pasará dende as 12 desta madrugada a nivel 3, o que supón que se endurezan as medidas en relación aos sectores sociais, as máis destacadas, as da hostelería, nas que só os restaurantes poderán servir no interior a un máximo de 5 persoas por mesa. A día de hoxe, a primeira hora, cando me mandan a información do Sergas, estábamos en 106 casos acumulados e xa acordamos, pois comunicáronme que íbamos a elevar as restriccións ao nivel 3. O nivel 3 que supón, para que a xente nos entenda, pois que non se pode consumir dentro dos bares, só se pode consumir en terrazas e mantéñense pois todas as medidas do nivel 2. Non hai restriccións á mobilidade, é dicir, a xente pode sair do Carballiño e pode entrar no Carballiño e fundamentalmente, bueno, pois as medidas é para, estánse traballando co que son os grupos de máis afectados e é para preservar, bueno, e tratar de atallar o antes posible, pois a virulencia do brote, que é virulenta, hai que dicirlo con claridade, no Carballiño. Pois o Consello salir o imprescindible pois a traballar, o que haxa que ir e despois meterse na casa e estarse quietiños. Estas medidas non afectarán a mobilidade polo de momento. Dende o Concello piden prudencia, que se limiten as saídas ao mínimo indispensable e esperan que a dureza destas medidas permitan estabilizar a situación. O alcalde informa que nos próximos días farase un cribado con test entre os veciños, así como o persoal municipal e de axuda no fogar. Estas medidas xa son bastante duras, hai que apelar á responsabilidade da xente e a que sea consciente de que 106 casos nunha poboación de 14.000 habitantes é unha ratio moi elevada e posiblemente pois que vai aumentar nos próximos días porque estás a facer un cribado importante, vamos a facer PCRs en todo o persoal do Concello, no que é o SAF, en grupos de risco e vais a facer unha aleatoria en poboación sana porque é importante saber pois a xente que ou ten síntomas moi leves ou é asintomática, pero que está transmitindo o virus. Xa digo, importante determinar os grupos, están bastante localizados por parte dos Sergas, están bastante definidos, os entornos próximos tamén, e aí é onde hai que se centra en este momento a loita. Por lo demais, bueno, pois pedirle a poboación esa responsabilidade e transmitirle tamén un mensaxe de tranquilidade e esperar pois a ver os resultados nun período de tempo breve. Esta cifra de contaxios deixa o Carballiño cunha incidencia que ascende a 770 casos por 100.000 habitantes, superando 6 veces a incidencia da comunidade galega. A capitalidade comarcal é a que presenta os datos máis preocupantes pola maior poboación, pero que pode transmitirse aos concellos limítrofes polo estreito contacto social evidente. O número total de casos activos de coronavirus en toda a comarca do Carballiño pasaba esta mañá dos 130 positivos. Na xornada de onte, o resto dos concellos da comarca sumaban en total 29 casos activos. O Xevo Borás informaba de 9 casos activos, un menos ca onte. Todas as autoridades municipais piden á poboación que sexamos responsables e respectuosos coas normas establecidas polo ben de cada un e dos demais. No caso do Ribeiro, Ribadavia presenta hoxe 27 casos activos, cun gromo moi importante de 17 persoas.